Sí. ¿Qué haces? Voy a sacar ropa. Sí, porque a tubería puxeron máis fina en vez de por tubería gruesa. Llegaba moito, a parte de moito, puxeron en vez de ser a perimetral, puxeron toda a masa. O artista, o máis instructor de campo. Teñen que ir este, verdad? Non. O director de carrera, no, o director de carrera teñen que se lles axudan os chavales, non sei. Salió disparado.